Ola, son Silvia Rodríguez Díaz, son alcaldesa de Portomarín e preséntome como candidata do Partido Socialista en Portomarín. No Concello de Portomarín nestes 4 anos contribuímos a ter un Portomarín moito máis atractivo. Invertíronse máis de €500.000 en adecentar as nosas rúas, en rehabilitar lugares como esta praza Condes de Fenosa na que agora estamos. Non só actuamos no ámbito urbano, sino tamén no medio rural, que foi moi apoiado polo Concello nestes últimos 4 anos. Así, adecentáronse prácticamente todos os núcleos rurais que temos hoxe no Concello. Canto a política social e cultural, fixemos unha política máis racional e de máis calidade. Hoxe en día contamos con un equipo de profesionais moi importante, gracias ao cal se crearon espacios de sociabilidade como parques infantís, parques biosaludables e locais sociais en varias parroquias. Na próxima legislatura queremos recuperar varios inmuebles que na actualidade non se atopan nunhas boas condicións. Un deles é a coñecida como Casa Sindical, que é este edificio que temos ao lado e que na actualidade é propiedade do Ministerio de Traballo e que se estuveron facendo as xestións necesarias para a súa recuperación e que nos próximos meses veremos o resultado desas xestións. Así tamén queremos recuperar a antiga Casa do Médico e establecer nela un centro de día. Tamén hai outras casas que son patrimonio do Concello que hoxe en día están en mans privadas, a base de alquileres, que queremos recuperar para establecer espacios para a xente nova, como unha casa da xuventude. Neste sentido, seguiríamos traballando na política social que estuvemos levando a cabo nestes últimos 4 anos, que é unha política cercana ás persoas, tamén incidindo moito no que é o tema do emprego, xa que desde o Concello se creou unha bolsa de emprego que deu moi bons resultados e para esta creación de emprego tamén é fundamental o desenvolvemento do polígono industrial.